súbete ao escenario de Playdog TV acompañado de grandes lendas da música do século XX. Un total de 5 documentais repasan as vidas de George Harrison, Joe Strummer, Joy Division, Chet Baker e Bob Marley. Os grandes nomes da música únense aos do cinema nos títulos de Playdog TV. Martin Scorsese dirixe George Harrison, Living in the Material World, un filme sobre a traxectoria do membro dos Beatles con relevantes declaracións de persoas próximas ao seu entorno como a Paul McCartney, Ringo Starr, Ravi Shankar, Jane Birkin ou Yoko Ono. Magistralmente dirixida e montada por Scorsese, a película beneficiase tamén da fotografía do gañador de 3 Oscar, Robert Richardson, mais sobre todo dunha música inmortal. Outro director reputado que entra no catálogo de Playdog TV é Kevin MacDonald, dado a coñecer para o gran público en 2006 co Último Rei de Escocia. Cunha longa e premiada traxectoria en documentais, acometeu en 2012 a difícil tarefa de levar a biografía de Bob Marley á pantalla. A cinta explora tanto a música do máis importante do solista reggae como o seu legado en Xamaica, onde soubo contaxiar as ganas de compoñer a todo un país. Do reggae ao jazz, cunha figura como Chet Baker, a obra mestra Let's Get Lost captura algunhas das mellores interpretacións do trompetista no seu último ano de vida, xa moi malogrado polos seus excesos coa heroína e a cocaína. Morrería aos poucos meses desta grabación ao caer dende a ventá dun hotel de Ámsterdam, logo de consumir estas sustancias. Este mítico documental do fotógrafo Bruce Weber capta con melancolía e potencia estética a un Chet Baker íntimo e crepuscular, ao ritmo do seu cool jazz lírico e desgarrado. Outros músicos falecidos prematuramente son Joe Strummer e Ian Curtis, os británicos cantantes e guitarristas de The Clash e Joy Division marcaron a cabeza destas bandas un antes e un despois no punk do Reino Unido e, por extensión, do mundo. As súas fulminantes mortes acrecentaron a lenda da súa imperecedoira música, revisada nos filmes Joe Strummer, Vida e Morte dun cantante e Joy Division, dúas propostas fundamentais para introducirse na escena punk inglesa dos anos 70. Goza da mellor música posible para os teus ollos, aquí, en Playdog TV. Non o penses máis, suscríbete xa a túa canle favorita de cine independente.